Hola, hola, ¿qué tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. 1, 2. Ese é o número de seguidores que nos quedan para chegar aos 7.000. Así que, por favor, @voltascoprato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e o noso fantástico sorteo. 2 lotes de 4 queixos San Simón da Costa cada un que podes levar para a casa. E por qué? Porque somos nós, os da Voltas co Prato, case 5 kilos de queixo para ti. Así que síguenos no Instagram e participa porque o lunes saberemos quen é o gañador ou a gañadora. E onte cociñamos con queixos e cociñamos con 2 persoas maravillosas. Pero hoxe ainda temos algo mellor. Temos a Xulio, sí, pero temos a unha muller fantástica. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Que pasa, Xulio? Como se chiveu primeiro, eh? No, que va. Sabes que onte... Non te gusta estar a casa, Sabes que onte... Encántame. Gracias. Que tal, como estás? Non me esperaba menos de ti. Así me gusta. Xa estamos empezando a encamiñar a nosa relación. Sí. A ver como dura. A temporada de outono. A temporada de outono, sí. Sabes que onte houve unha persoa que dixo que non era imparcial contigo. Home, eu, por exemplo. Dixo no eu. Pois eu comprométome, señoras e señores do A Voltas co Prato, xente que nos ve todos os días da casa, comprométome a ser algún día imparcial con Xulio Mato. Eu non o creo. Sí. O día que seas imparcial, pago un churrasco eu. Vale, perfecto. Co que lle gusta o churrasco é capaz de ser imparcial. Iba a decir. Eu intento ser imparcial, pero ás veces non me sae. Imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Isolino de Arca no Pino. Hola, boa tarde. Mira, son Isolino de Arca do Pino, que fun durante 14 anos fun panadeiro, sei facer curasás, napolitanas e todo eso. Gustaríame que fixerades unha receta de curasán con castaña, ou senón, un bizcocho que leve calabaza, produto desta época, que se consumen agora. Aí vos quedo reto. Venga, gracias e un saludo pa miña nai, pa miña sogra e pa todos como están ben. Veña, boa tarde. ¡Paso, que voy ardiendo! Mira, Galicia. ¡Epa! Maniobramos, Xulio, mira. A ver si me dá de seguido, non me dá seguido. Por qué? Porque traio material de Galicia. Fixadevos o que teño aquí. Teño outono inteiro. Mira. 4 maniobras. Mira, castañas, cenorias, noces, que máis temos por aí? Cabazas. Que queredes? Maravilla. Noces. Eu Temos de quero todo. as noces e as cenorias. Queres as noces e as cenorias? Sí. A ver, contádeme, veña, voume poñer aquí no medio dos dous. Contádeme, botádevos un pouquiño para adiante. Contádeme que ides facer. Pois eu vou facer unha torta de cenoria e noces. Uf, Sí. pinta ben, Un Cenoria, postre non? de outono. Postre de outono, Postre moi de outono. apetecible, sí. Sí. Xulio, o meu novo mellor amigo Mato. Pois eu vou facer un brioche de cabaza e castañas. Vas facer un brioche. De cabaza e castañas. De cabaza e castañas. A ver, o plan é bo. Home, O plan é bo. e a mí que me gusta que os planes hagan ben. Xa sabes que de primeiras non dou un duro por ti, pero imos ver o que pasa. Que non das? Non dou un duro por ti, Imos alá, ela colle as noces e máis as cenorias, non? E ti colles a cabaza? Non collo nada porque xa o teño aquí. Vale, perfecto, pois cociñamos con cousas de outono. No A Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. Por favor, 2 larpeiradas temos hoxe aquí. Pase. Pase. A ver que é o que fan. Super estes las peiradas. Contame. Bueno, mira, teño aquí medio kilo de fariña. Ajá. De forza, a poder ser, vale? E aquí 250 gramos, por iso che dixen que na collía de unha Cabaza cabaza cocida. xa cocida. Vale, cocida e triturada. Triturada, pero simplemente esmagada, porque Xa. que aparezca algún trociño, Sí. está ben. O sea, que Entón, vamos a facer unha masa que leve cocíchela ben. e simplemente a machaquei. Vale. Unha masa que vai levar a cabaza integrada. Vale, entón temos a fariña, temos a cabaza, vamos disolver o lévedo no leite. Ajá. As que cantidades, temos, por mira, certo, para a xente da casa se non están aí digo abaixo, chas, se non digo chas, Para medio que kilo de vexa así. fariña, 250 gramos de puré de cabaza. 60 gramos, se non me equivoco, no, 40 gramos de leite Ui. e 10 de fariña. De fariña, vale. O sea, 10 de levedo, lévedo, perdón, 10 de non de levedo, fariña. que disolvemos así no leite, e mentras se nos hidrata, vamos a ir botando aquí xa 2 ovos, vale? Aquí. Aquí. E con isto vas facer un biscoito ou un brioche. Un brioche, algo un brioche. clásico. Un brioche, queda unha masa super é que me encanta, jugosa, sí, é moi esponxosa. rica, esponxosa, Sí. é moi sinxelo. E a miña pregunta é clara e evidente.
ese biscoito, ese brioche, pódese mollar no leite? Home, claro. Home, claro, débese. Débese. Home, Débese mollar no leite. mira, Vale. mira, 150 de azúcar, Ajá. que non é moito azúcar, porque despois no recheo imos meter Vai meter un poquinho chocolate. máis e chocolate, eso é. Vai meter chocolate no Mira, leche. e agora botémoslle o leite que dixemos, e que o chocolate é moi de outono tamén. Boa, sí. É de inverno, e é os de churros primavera. é unha pizquiña que con uns 5 gramos de sal. Vale. Entón, agora, todo isto vamos a meter primeiro esta batidora. Ajá. Que non De salte, varillas, por favor. que non salte moito. Vale, moi ben. Ui. Esta é unha masa gañadora para facer o brioche. Bueno, que A nos ver se chama non- xente da a ver se casa, non lío, por eh. favor. Nos chama xente da casa, 664-483-419. Teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber se facedes biscoitos ou se utilizades moito o que temos na temporada, non? Eso Aquí. é, claro, sí, o que haxa. Hai que Queremos intentar saber aproveitar todo o que O que haxa. haxa na horta, o que haxa en Galicia, porque se Galicia saca este material, é que é bo. 664-483-419, chamade, recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez. 50 doutra. No a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. O único programa con cociña en directo. Moi ben, o chaval, Gracias, cañata. Moi ben, Un aplauso para Xulia, por favor. Un aplauso para min. Eu non aplaudo porque encho todo de fariña. Non pode. Imos con Estefanía, veña. A ver. Oh, mira. Agora que nos levamos ben, poñen máis música, sabes? Non Madre tanto como mía. ti queres, No, pero bueno, levámonos ben. efectivamente. Claro, con cariño. O importante é Con levar, respeto, con respeto, efectivamente. con cariño. Veña, conta. Eu creo que estiveches de vacacións, non? Non se enterou Galicia de que estive de Ves vacacións. tranquiliño, ves relaxado, Sí. descansado, pois veña, a relar cenoura. Ti estás, o sea, queres que nos levemos ben? Isto. Non é moi se queres complexo, se queres ser o seu explícoche amigo- como se fai. Ai, de verdad, como queres que... Así está genial, Vai- con dedicación. Vaise mancar. Jope, por qué? E así, mentras relas a cenoura, vouche explicando como se fai a miña torta, vale? Eu non podo facer dúas cousas á vez, Estefanía. Pois entonces deixa o da cenoura e atende a miña No, torta. real chesta. Vale. Veña, explica. Pois mira, aquí neste bol teño o azucre moreno, que para esta receita serán 300 gramos, Sí. 3 ovos, 300 gramos e 3 ovos. sí, de azucre moreno, Vale. con 3 ovos. E vamos a botar esencia de vainilla, que sempre lle vai a dar un gusto especial. Estefanía, teñoche que presentar a unha persoa. Sí. Sí. Pues Chámase veña. Nico. Ah, hola, É o noso Nico. cámara. Que tal? Ese, Nico, que tal? Estás ben? Sí, perfecto. Quero que o coñezas, vale? Porque vas a entablar moita relación con ele. Está aprendendo a cociñar con nós. Ah, Sí, sí. en que curso vai? Un pouco máis adiantado que a mí. Eleva 2 Pois días. Nico, xa que vais máis adiantado que Cañotas, a ver cando te... Cando ven por aquí a traer Cando unha ves por receita. aquí a traer unha receita. Imaginas que entra ca cámara e trae unha receita. Vale, Sería Nico, genial. biches que mesturei aquí o azucre cos ovos e coa vainilla. Correcto. Vale? E agora, noutro bol, vamos a mesturar os ingredientes secos, que son a fariña, 300 gramos tamén, que a vamos a tamizar, Tamizala. Peneirar. Peneirala, non? efectivamente. Peneiramos a fariña, E que fago con esta punta da cenoura? Come esa a- podela comer. Ah, sí? Sí, esa deixo che Tá que a boa. comas. Proba. Está boa. Bueno, o de peneirar sabes por que o facemos, non? Para sacar Para que non sempre... teña grumos. Efectivamente, que pode haber algunha impureza, algunha cáscara de algún grau. Sí, xa Din ves. que é moi boa para a vista a cenoria. Sí. Sí, e para o as gafas. moreno E para o moreno? tamén. Venme genial despois das vacacións. Bueno, pois peneiramos a fariña e tamén vamos a botar unha culleriña de bicarbonato e unha culleriña de lévedo químico. Bueno, unha masa fácil tamén, é sinxela. Moi doadiño. Sí. E un chisquiño de canela. Vale, precisas que che rale a outra ou non? Sí, se te ves ocioso, sí, se non xo fago eu, A ver, eu só lo dixen para quedar ben contigo. Ah, Non o Pache. dixen por quedar ben. xa, pero é que, a ver, Está salindo a torta a un pan, Está me salindo Vamos a ver. fatal isto, está me salindo, non me non está che pido gustando. tanto. Non me está gustando como está este programa desde que volvín das Non che estou vacacións. exixindo tanto. Xa. Non che estou exixindo Madre tanto. mía. Bueno, mira, vamos chamar ao convidado de hoxe tamén. Paréceme ben. Veña, que veña connosco, por favor, Isolino de Arcano Pino, un aplauso para él. Ven pa aquí, Isolino, ven pa aquí.
arrímate para aquí porque creo que Estefanía vai... Boa tarde, Isolino. Vai mesturar, non? Sí, vou facer unha torta de cenoria. Aquí teño que o azucre cos ovos e coa esencia de vainilla, e por aquí teño que a fariña peneirada, coa canela, co bicarbonato e co lévedo. E agora mesturamos. É un bizcoito que non fai falta traballar, simplemente mesturar. Así os ingredientes, por eso tamén é moi xinxeliño. Aparte queda moi exquisito porque a cenoria dalle humedad ao que a torta. Xa pode darlle, xa pode darlle. E voulle poñer tamén uns conchos, que son tamén moi típicos desta... Concho, como conchos? Conchos, sí, noces. Chamadelle... Conchos. Na tua zona chamadelle conchos? Sí, crouchos, conchos. Ah, crouchos. Isolino. Crouchos, sí. Crouchos. E conchos non. Ali en Arca, no Pino, chamamos o croucho. En Arzúa non? Bueno, non sei como chamades en Arzúa. Pero estades ao lado. Ola, sí, pero supoño que chamaredes tamén croucho. Pode ser, É que eu creo que me dixeron algunha vez, pero non me quedou aquí Entonces, ti registrado. non naciche en Arzúa. No, va, no, nací no Hospital de Santiago, ten razón. Aí tamén nacín eu, No Hospital de Santiago. Entón, a túa torta é faciliña, non? É faciliña, porque aparte, se te axuda a cañotas a facela, Bueno, entonces é... ainda máis sinxela. E Cañotas mesturar ao axudarán máis final... a comela. A comela. Bueno, relar cenoura, por agora, non se lle dá mal. Moi Bueno, ben. a esta mestura vamos a engadir tamén os conchos e a cenoria. E despois xa é metela na tarteira e ao forno. Bueno, pois o que está moi ben é que utilizamos os produtos de temporada, non? Sí, Que ao final eso- está chulo utilizar cabaza, noces, Sí. cenoria e De demais, que é o feito, que temos podríamos agora. sustituir Polo- a cenoria por cabaza, Por cabaza, boniato. incluso? Sí, Ah, que guai. sin problema ningún. Eu para esta receita tamén lle boto 300 gramos de cenoria. Que é o que estaba relando eu, non? Mais ou menos, Efectivamente, sí, 300 esas gramos. 3 cenorias. Moi ben. E botamos Pois mira, os conchos que os desfacemos así un pouquiño, que tamén os podemos picar. cenoria, noces, a ver que é o que sai de aquí, mentras tanto imos con Xuli Marto. Veña, vamos para lá. Ai, Moi Xuli, boas. de verdad que me está... Isolino de Cañotas. No. Vestemos o concello. Está... Fusionamos. Madre podemos mía. fusionar. máis ou menos. Digo, Bueno, que estás benvido, me Xuli. caendo moi ben, porque non me vas traballar? No, pero ti, como non queres ser amigo meu, vai Xa, para ali, tes razón, vai para tes ali. razón. Contalle, veña. Mira, bueno, mira a miña mesa. A miña masa xa está. É unha masa de brioche, Isolino, que incorporei un pouquiño de cabaza cocida, vale? Entón, agora vamos a deixar que repouse tapadiña hasta que doble o seu tamaño, vale? Que cando doble o seu tamaño, Sí. vai quedar Sí. unha cousa así, vale? A trampa Porque- de Xulio Mato en directo, Claro, señoras e señores. pero mira, esta é unha, é a mesma ver si se cantidade, poden ver as esta dúas, é a porque a outra, verdad, mira, vale? fixadevos, E mira, a fixadevos. textura dunha e a textura da outra. Mira, isto é como 1 hora e media, 2 horas neste tempo. No verán, pois un pouco menos, Claro, 45-50 minutos. Pola vale? humidade, non? Eso é, pola humidade non, polo calor. Polo calor, sobre todo, Polo calor. Vale. Bueno, entón, esta apartámola. Algo desto sei, Eso. Porque Algo desto sabes, eu ¿verdad? traballei 15 anos de panadeira. Pues Quince entón xa sabes máis que a mí. 15 anos. Xa sabes máis que a mí. E aquí teño, estou derretendo manteiga, porque vamos a utilizar por recheo, mira, teño manteiga, chocolate negro, unhas castañas cocidas e desmigadas e Que azúcar. rico. Que rico, con castañas. E aparte deso, temos un poquinho de Un cacao. pouco de cacao. Ui, ese recheo vai estar moi ben, Entón, este recheo, sí. Me gusta. Sobre todo que vai ser diferente a maneira de rencher, vale? E sobre todo é moi de temporada, non? Claro. Do momento no que estamos, do ano. Claro, hombre, claro. Sí. Entón, agora o que teño que facer é ir dividindo esta masa que teño aquí, mentre se me derrete eso en partes iguais, quitarlle un pouquiño o aire que ten, Aire. me refiero. Sí, si Quitarlle queréis un un pouquiño pouco, a- quitarlle a vocal, A as vocales. Temos que preguntar a Isolino a ver cal das dúas receitas lle gusta máis, porque sabes que ao final vas ter que escoller unha, Isolino. Entón, ao mellor, Pois- tes algunha dúbida agora? Agora mesmo teño dudas. Sí, non? Sobre todo polo croucho. Por qué? Polo tema de mezclar o croucho así con esa... Pero bueno, probar e despois xa direi. De Pero, momento- espera. Dis que tes unha dúda boa ou mala? No, é que o croucho non me gusta a mí. A mí o croucho non me gusta. Gracias por vir, Estefanía. Pero non quer dicir que non estea bo, Xa. Cando está bo. Bueno, pero non che vai cambiar o gusto. Non che vai cambiar o gusto daqui a 15 vai minutos. picadinho. No. Pero bueno, non quer dicir que non este bo, No, Cando está bo. Bueno, Pero- pues vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes naquela Vale. cadeira e despois chamote, vale? Vale, Un gracias. aplauso para Isolino, que está connosco, ven de Arca, do Pino. Ai. Que fas? Pois prepararme para gañar. Bueno, hoxe telo... Hoxe... Mira, esto tiene que dividirlo en 8 bolitas, en 8 boliñas, vale? Vale. Bueno, así ir estirando por separado, despois, unha vez que me derreta isto, que vamos a subir un poquinho aquí, Ajá.
É moi sinxelo, pero ten un resultado moi aparente, moi resultón. Vexo moi lanzado, xa está contento. Estou contento porque... Porque non lle gustan os crouchos. Porque non lle gustan os crouchos. Ai, Solino, por eso está contento. É que o raro que lle gustan as castañas, que normalmente pasa a min eso. Bueno, fixadevos como é a cousa que nos xuntamos xente do Pino, xente de Arzúa e imos a Boimorto, que tamén está ao lado. Mari, que tal? Boa tarde. ¿Qué tal, cañotas? ¿Cómo estás? Boa tarde a todos. Boa tarde. Como estás? Alégrome de veros. Ah, bueno, un placer, un placer. A ver, contanos, ti eres larpeira ou non? Bueno, fíxame la feira, non chega, pero ahora fíxenme. Ela, por qué? Antes facíos e comíanos, pero ahora fajos e como, eu tamén. Home, muller, pois xa que os faz, polo menos comelos, non? Pero mira, non nos comía, fíjate ti. E dixo, isto é moito traballo. Demasiado para non comelo. Pois sí, pois sí. Bueno, que che parece que estamos facendo hoxe aquí? Sempre moi ben, porque dous cociñeiros aí que ya que sacar o sombreiro. Moitas A gracias. verdade é que sí, a verdade é que sí. Bueno, pois mandámosche un bico moi grande, que non chova moito por Boimorto, porque está chovendo un montón pola zona, así que nada, coidarse, vale? Oi, fun a súa e tamén lle tocou algo. Tamén, a verdade é que tamén... Había que usar paraguas. Tamén, había que ir con paraugas. Veña, un A bico. sombrilla non podes deixar. Un bico, taloguiño. Un besiño para todos, Chao, vale. chao. Boa tarde, Chao, adiós. chao. Imos con Estefanía Colmeiro, que creo que quere facer algo, A ver... Quero ir ao forno con a miña torta. Vale, eso ten sentido, non? Eso Ten é sentido, importante sí. É importante. neste caso desta torta. Pero bueno, de todos os xeitos, estes amoados, estas masas, eso poderíase comer así xa, non? Home. Anda, para. Dime, corazón. Para. Ah. Aguanto, dale. Ti queres que Nico vexa... Claro, quero que Nico aprenda. Porque temos aquí a Nico, de aprendiz. Vale, como podeches ver, esta receita, cando chegues a casa, podela facer, porque é moi super sinxela. Eso vai por ti, Nico, non é por mí. Solo é Pensei que iba por ti. mesturar os ingredientes sin traballar a masa e relar cenoura, que é sinxelo, e picar as noces. Moi ben, e tempo e temperatura para ir ao forno? Tempo e temperatura 160 grados, 60 minutos. 160 grados, 60 Forno minutos. baixiño, sí. Moi ben, Damos unha cocción lenta. Pois méteo no forno e, mentras tanto, contolle cousiñas a Galicia, porque estamos no outono, tempo de frío e choiva, e iso notase tamén na mesa. Toca animarse con pratos reconfortantes e suculentos, sí, tamén nas sobremesas. E por onde empezamos? Polo que máis vos preste. Tedes crouchos na casa? Sete soutos con castañas? Ou o problema é que non sabedes que facer coas cabazas agora que acabou Xamaín? Pois aquí estamos para darvos ideas. Biscoitos e tortas poden e deben levar produtos de temporada. Así aproveitamos o que hai pola casa. E se tedes que ir ao mercado, todo está ao mellor prezo. Xa sabedes, cada cousa no seu tempo. Por certo, lembrade pasarvos polas nosas redes. Temos un sorteo activo. Imos agasallar 2 lotes de queixo San Simón da Costa. Ainda estades a tempo de anotarvos e de gañar. O que non se pode anotar é Xulio, porque é traballador. Claro, Entón non pode. claro. Cañotas pode, porque non é traballador. Claro, eu podo, porque non traballo. Claro. Como vai ese brioche? Pois mira, dividiron 8 boliñas, como che dixen, Ajá. vale? Isto é sobrante, vale? Ahora ven a maneira que che dixen diferente. Mira, un poquinho Sí. dese disuelto que temos aquí. Buah, eso quedou Manteiga, espectacular, cacao, chocolate e castañas. Sí. Poñemos un poquinho así no medio, e ahora, desde o medio hacia un lateral, facemos un corte. Vale. Espera. Isto Mira, é importante. no, esto, así, desde o medio a un lateral. Desde E un medio ahora- lateral facemos un corte. E agora vamos enroscando sobre o seu eixo, é un brioxiño, mira, como unha caperuza. Ah, E vale, vámoslo é moi colocando sinxelo. así alrededor, entón vamos a cerrar toda... Vas ir enchendo todo, non? Vamos a ir enchendo todo. Vale. A ver, fai outro, Sí, para que se ahora vexe. mismo. Mira, Esto fixadevos queda- na casa como están xa colocados no molde, Claro, sí. E despois vamos deixar que leve de aí, que doble o tamaño aí de novo. Que E había que despois esperar. no forno, claro, había que esperar, pero teño a imaxe preparada tamén. Perfecto, encántame. E cando recupere, o sea, cando teña o tamaño que queremos, vai ir ao forno que vai volver medrar outra vez, vale? Gustaríame recordar á xente da casa que a masa leva cabaza e o recheo leva castañas, además de chocolate. Eso é. Cuidado. O sea que... Máis de tempada non pode... Bueno, sí, o de Fanny tamén é moi de tempada. Debe decir que non pode ser máis de tempada, pero sí que pode. Pero sí, poderías Pode ser meter máis igual, cousas aí, home, ou igual de claro, temporada. Podes meter os ourizos das castañas, se queres. Tamén é verdad. O lacón, imagínate. Buah, te imaginas. Meterlle un lacón. No, pero escoita, con esta receita de masa salgada, sin botarlle Sí. azúcar,
Sí que podemos facer unha masa para bocadillos moi boa, Sí, sí. Mira, fixadevos na casa, que o estamos vendo aí. Mira que son as maus de Xulio traballando. Para que vexas. Chocolate, bótalle un pouco de Un chocolate. poquinho de chocolate con castaña e manteiga no medio, do medio hacia fora, abrimos, e agora, Simplemente mira que enroscas. sinxelo, imos enroscando. Claro. E así 7 veces, porque Sí. ca outra, que son 8 chismes, verdad? Ca outro vamos facer unha boliña e vamos sellar todo isto no medio. Bueno, pois imos coa pregunta de concurso, que eu creo que a xente da casa quere gañar cartiños, así que imos alá, Xulio Mato, atende, por favor. A ver. De que é o brioche de Xulio? De cabaza. Iba a decir de vaca. Iba a decir de bacalao. De vaca. De cabaza. De cabaza. De cabaza, produto de temporada, de cabaza. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato. Repartimos cartiños como todas as tardes en directo, 50 euros. Moi atentos. Mira, De que era? confíeme. De cabaza. Ah, vale. Confíeme aquí, xa casi alío, El ojo. Porque non se pode confiar cañotas. Ala. Pero se me pegou, no, pero ten solución, todo ten solución, mira. Creo que a confiada dos dous é Estefanía hoxe. Sí. Sí. Bueno. Ainda sabendo que ao invitado non lle gustan os Eu cromos. digo, bueno, a esperanza é o último que se perde e Fanny sempre pega campanada, Bueno, vou con ela, veña, deixamos aquí a Xulio Mato ainda facendo máis parte do seu brioche. Vamos con Estefanía. Shake, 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 Sinora, shake your body line. É que me encanta a música. Mira, eches moi bailongo. Hai cosas que non cambian. Que pasa? Que pasa aquí? Que pasa aquí? Que pasa aquí? Que pasa aquí? Parece que dice Noria. A canción, non dice Noria, pero parece, é que Non me me está, quedei con esa me parte do dicindo. estribillo. É que parece que dice Noria. Bueno, parece, Parece, non? parece. Veremos, a ver. Aquí teño 125 gramos de manteiga Vale. e 200 gramos de queixo e voulle botar 300 gramos de azúcar moído. Moi ben. Porque era para facerlle unha cobertura á nosa torta de cenoria e que quede xa un remate exquisito. Sí, sí. Ou se vas a gañar, Eu sempre veño a gañar. Xa, pero ás veces non gañas. Non pasa nada. O importante é a actitud. Vale, ti tes E xa actitude está. gañadora. Eu sempre. Vale. Sempre. Vou E ter aquí actitud botolle gañadora, como o fan. azúcar moído. Ajá. E agora xa rematamos de mesturar este, que ao final é queixo con azúcar e manteiga. Queixo crema, Queixo azúcar crema. moído e manteiga. Chedes as cantidades aí debaixo, vale? Estádelas vendo aí. Mais E sinxelo esto, imposible. claro, dalle un remate á torta moi rico. Que guai. O que sempre digo, para traballar a manteiga, que este a temperatura ambiente, para que este blandiña e sexa máis doado de E se estás traballar. no inverno, e fai frío e hai xeada, Pola detrás da cociña do lume, seguro que tes seguro. algunha zona na casa. Veña, vou repartir cartiños que nos chama Milagros de Carballo. Milagros, que tal? Boa tarde. Hola, moi boas tardes. Mira, Milagros, vou ir con Xulio, vale? Porque a pregunta é del, se non te importa, prefería facela con el. Se non te Moi importa, ben. No, no, no. E así ves o meu brioche, non te importa tamén. Así ves Hola, tamén. Milagros. Tamén o brioche. Hola, Aí hola está. Julio, que tal? Moi ben. A ver, Milagros, como estás? Pois moi ben, moi ben. Sí. Gusta o brioche? Sí que me gusta, sí. Pois, Xulio, móstralle o teu brioche, por favor. Pois mira, Milagros, este é o brioche que acabo de facer agora. Buah, que maravilla, Que non se desmonte. Como hai que deixalo que repouse durante aproximadamente unha horiña, vai quedar así. Mira a Guau. textura dun e mira este é o milagro da tele. Este é o Milagros e o gaño. Este é o Milagros da tele, O Milagros da tele. non? No, pero mira como cambia a diferencia, como medrou. Sí, Porque é a sí. mesma cantidade, Sí, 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 sí. Medrou, entón agora no forno ainda vai medrar un poquinho máis. Bueno, pois imos polos 50 euros, Milagros, a ver se estiveches atento ao programa de que é o brioche de Xulio Mato. Pois é de cabaza. Moi ben, moi ben. Moi ben. 50 euros, mandamosche un bico moi grande e os 50 euros que van voando, vale? Moi ben, moitas gracias. Veña, un bico. Chao, chao. Chao, Hasta loguiño. chao. Chao, Chao. chao. E Xulio creo que ten que ir ao forno. E ti tes que ir a público. Veña, 45 minutos, 180 graus. Vale, o público cara onde estaba? Aquí detrás. Vale, pois 45 minutos 180 graus. Meteo. Vamos alá. e marchamos co público da Voltas co Prato. Veña, Un imos aplauso para alá. Cañotas. Aplaudir, oh, aplaudir ahora. De verdad. Meu querido Isolino, como estás? Bueno, aquí estou ao mellor. Sentado? Sí. Por qué? Estás cansado? No, pero estou mellor que de pé. Ah, bueno, xa. Sempre se está mellor sentado que de pé. Sí, señor. E se pode estar tumbado, Moito mellor. sí. Pero, bueno, eu máis ben tumbado cando estou quero estar acompañado, non así solo. Home, si, ó. Eu tamén dos gatos. No, do gato. Non. Eu da muller. Bueno, eu da far ben, far ben. Hai que estar coa xente que nos quere. E se quero Eso unha é amiga verdad. vir tampouco non... Eso é verdad, eso é verdad. Bueno, que che parecen as receitas, ben? Ben, moi ben. Sí? Que pasa que, bueno, xa digo, os crouchos a mí... Non é que non me gusten,
Insiste. Pero de todas formas vou probalo. Insiste. Bueno, probar é... Veremos que é o que pasa. Nun minuto chámote, vale? Vale, perfecto. E un aplauso que está con nós, con a Volta Escoprato, maravilloso. Están soando os fornos, imos para lá, imos para lá. A ver. Compañeiros queridos, compañeiros amigos meus, imos abrir os fornos porque temos dúas lambetadas espectaculares, así que van a abrir os fornos á vez, Veña. Empeza a temblar, cañotas. Estades? Sí. 3, 2, 1, adiante, abrimos os fornos. Tachán. Xa dixeron eles, a ver, vide para Mira aquí. como recende, Buah, que pintón. Botadevos Mochila un, este. botadevos un No, poquinho tenemos para diante, aquí un poquinho. Un poquinho para vamos. Un pouco para diante, un pouco para atrás. Aí, para quietos, diante. quietos, Aí. quietos. Bueno, mira, de verdad, fixar, bota para diante, enseño hacia, aí. Que se me cae? Non se cae, Mira, que Que pasada, pintón, chocolate, temos de todo, cenoria, Cenoria, temos castañas, crouchos. temos crouchos, Noces. temos de todo, absolutamente. Temos o paraíso... Temos o outono aquí, en O paraíso, O paraíso de Galicia de está Galicia aquí, no Voltas co Prato. Sí. Veña, a empratar, vamos con Estefanía. A ver, Colmeiro, Bueno, pues... Qué maravilla. Agora vamos a vamos a apartar esta cobertura cubrir mientras tanto. con esa cobertura a torta de cenoria. Non malonxes demasiado. No, é para que se vexe aí ben. Ah, eso. vale. Vale. Para que luzca, non? Guau. Vale. Entón iso que... vale a botar agora, xa pensei que ibas a Claro, poñer por en eso primeiro te no prato. decía... Ostras. A ver, espera que cho aguanto. Eu creo que xa lle chega, Sí? Sí, prefiro ir Pouco a pouco. segura, sí. Hola! Que igual fixen Crema de queixo. crema de queixo para dúas tortas. Sí. Igual Bueno, que para dúas. porque tamén, se che gusta moito que é a crema de queixo, podes abrir a torta pola metade e rencher a torta. Que ideaza. Sí, Moi ben. sí, pero Moi bueno, boa así idea. cuberta por riba. E agora lle vou botar unhas virutiñas de chocolate Valle botar chocolate por riba. para este remate. Esta receita tan maravillosa merece pregunta de concurso. Así que imos alá. De que é a torta de Fanny? Cenoria e noces. Estás segura? Cenoria e noces. Se nos din Segurísima. crouchos, válenos tamén, non? Crouchos tamén. Cenoria noce, 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euros en xogo e temos a Xulio preparado, entendo, non? Xa está, Xulio. Non? Sí, está. A ver, Vamos. quero velo, quero Lévalo ti. velo. Vamos. Vale, vas me deixar a min. Que non che caia, Ai, Un precioso, aplauso porque fixo cañotas. Precioso. Como se fixera eu. Como se fixera eu, Maravilla. Non quedou mal, Ven, Isolino, vente probar. Un aplauso tamén para Isolino, que ven aí. Levo. Vamos probar, leva, Xulio. Vente comigo, querido. Querías lambetadas? Aí tes lambetadas con produtos de temporada. Prepárate aí, a ver se vai eso. Moi ben. Que maravilla, Recordade a pregunta de que é a torta de Estefanía Colmeiro. A Isolino xe lle deu igual, el xe empezou a comer, como debe ser. Así me gusta. Está comendo. Uf. Estáme dando un beixo, pobre. Sí, hoxe Estáme dando teno un beixo. difícil, Sí, estáme dando a min e creo que a Galicia inteira. Imos a Vigo. Amelia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Veña, por 50 euriños rapidiño, de que é a torta de Estefanía Colmeiro? Cenoria e noces. Moi ben! Un aplauso. 50 euros que para Amelia, de Vigo. Moi ben, un bico grande. Bicos, Igualmente. Amelia. Chao, chao. Chao, Maravilha. Chao. Solino, estás ben, Non levo o seu tempo. Estás... Como teño un trozo vou? E deses probaches tamén? No, vou probar agora. Pois tens que probar ese, Digo, si queres, O sea, eu Home, cando... Unha vez que estou aquí, Vale, unha vez que estás aquí, ti come con tranquilidade, pero come. Eu vou intentar ser imparcial, non sei ti. Ti vas ser imparcial ou... igual que acabe, digo. Pois veñemos alá. Proba aí eso. Rápidamente. Isolino que veu dende Arca, o Pino. Sitio maravilloso. Pegado ao Camiño de Santiago. Comendo dúas larpeiradas espectaculares. Asinte, sí, ca cabeza, sí. E está probando de Estefanía. Veremos que é o que pasa. Isolino, alguén ten que gañar, así que... Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Xulio ou Estefanía? Teño bastante difícil, pero... Aparte de que non me gusta o groucho, vou ayudar a Estefanía. Estefanía Colmeiro saltou a noticia. Contra todo
Todo pronóstico, ¿eh? Ahí está Estefanía Colmeiro. Gracias. Muy bien, qué maravilla. Gracias. Bueno, señoras e señores, vémonos mañá con máis receitas aquí no A Voltas co Prato en directo na Televisión de Galicia. Queden coa Hora Galega. Chao, hasta mañá.